E, bueno, supoño que vos estades preparando para o curso que ven quente. Onte, por fin, toda a oposición británica se puxo de acordo para presentar na Charles House unha declaración para evitar un non acordo que é, sen dúbida, o obxectivo de Boris Johnson. Acordadevos que Theresa May dimitiu, Boris Johnson foi elexido por un 62% do voto conservador como primeiro ministro e está rodeado dun gabinete absolutamente pro-Brexit e incluso pro-non-acordo. O movemento que hoxe acabamos de coñecer é que Boris Johnson vai solicitar a suspensión do Parlamento. É algo que xa se debatiu na Cámara dos Comuns e que o Speaker da Cámara dixo que faría todo posible e que incluso informaría negativamente a Raíña en caso de que ese movimento se levara a cabo por parte do primeiro ministro. Bueno, pois Boris Johnson anuncia que efectivamente está decidido a marchar da Unión Europea incluso sin acordo e que vai solicitar a suspensión do Parlamento. Iso implica que o movimento que están facendo toda a oposición agora mesmo non vai ter opción ou moi poucas opcións porque apenas quedará tempo para levar adiante legislación para impedir ese non acordo. Hai outra opción que é, pois, da dos seis fantásticos escoceses que gañaron o caso da revocación do artigo 50. Eles xa teñen un caso presentado na Corte Escocesa para evitar legalmente un non acordo. Vai ser debatido a próxima semana. Joanna Cherry, a deputada do Scottish National Party, xa anunciou que iba a axilizar e va a tratar de urxencia este tema para que se debata canto antes e se sentencie canto antes, pois por razóns obvias. Dende a miña opinión, eu penso que vai ser moi complicado frear a Boris Johnson. O sea, se xa mediante un voto de non confianza que dé paso a unhas eleccións xerais, el está recollendo todos os apoios do Brexit Party, que se levou o Brexit Party un pouco como fixo Cameron co UKIP, e o que vai facer é presentar esas eleccións en caso de que haxa como unha sentencia para definitoria para o Brexit. Por lo tanto, é moi complicado parar o Brexit agora. O caso vai ser que vai pasar con Escocia, con Gales, con Irlanda do Norte, porque evidentemente si se rompe a baralla, rompe esa baralla para todos. Escocia repetiu unha e outra vez que van a ir adiante con ese segundo referendo de independencia, que é o pobo escocés que debe elexir si quere quedar e quere irse da Unión Europea con todo o Reino Unido ou si quere permanecer como país independiente na Unión Europea. E Gales tamén, curiosamente, o presidente laborista tamén suxeriu que podía ter a posibilidade de facer un referendo de independencia. E, por suposto, o norte de Irlanda vai constar e vai ter todo o apoio da Unión Europea e de Irlanda e os seus veciños porque van pular pola unificación, co cual é casi doado ver o desmembramento de Reino Unido. Ainda temos que esperar a ver que acontece, que movimentos fai John Bercow, Speaker da Cámara, que pasa nesa Corte Escocesa e que movimentos por fin da Jeremy Corbyn, que estivo durante anos mareando a perdiz, ou igual que aos liberal demócratas John Swinson, que agora está intentando ganar rédito político con esta postura do segundo referéndum do Brexit e anti-Brexit. Vai ser moi difícil, vai ser moi intenso, dende logo tereivos moi informados e informadas dende esta página, dende Rosalía TV, dende pilaraimara.com e, por suposto, dende o mundo de Pilar Aimara.